Neste percorrido por coñecer as historias de Ourense, achegámonos ata o concello de Muíños para cruzar o outro lado do encoro e parar no cruceiro en Guntumil. Ali espera por nós Eduardo. Pois eu nací aquí en Guntumil e estuve aquí hasta os 22 anos. A partir dos 22 anos fui imigrante para Portugal, para Lisboa. Traballei alá 32 anos. Despois vim jubilado de lá, ou jubilaron, que eu ainda non quería vir. E entón, desa fecha hasta ahora, aquí me encontro. A súa primeira opción era Francia, pero o destino quixo que quedara en Lisboa. Eu, cando marchei para Lisboa, era para marchar para Francia, porque eu tiña un irmán do meu pai en Francia, que foi para lá, non veu máis. Bueno, veu en últimas de todo. E entón era para ir para lá, pero non me pasaban pasaporte para lá. E entón despois, e o meu pai tamén non quería que fora porque dicía, tú se vas para lá, non ver máis. É igual que o teu tío. E entón nunca me deu as directivas mesmo do hermano de lá. E entón, por mediación dun tío meu de aquí, escribiu-lhe o consulado español lá, pero o meu tío non estaba mencionado lá na cosa e nada se pode fazer. E entón foi cando decidí ir a Lisboa, a Portugal. Alí, como a maioría de veciños deste pobo, traballou no porto como estibador, cargando e descargando barcos. Nunca estivo solo. Alí tiña familia, a de sangue e a que un elixe, con grandes amigos que inda hoxe lembra. Eu alá en Lisboa estuve sempre en casa dos meus primos, xuntos como se foramos hermanos, porque xa éramos conocidos aquí, criados aquí xuntos, toda a cousa fun para lá e sempre estivemos xuntos. Eu ali non era o primeiro, eu máis un irmão que había ali. E así me criei alá con eles e ali estuve hasta o final. Hoxe segue tendo unha vida moi activa porque di que se para morre. Así comeza ben cedo atendendo a facenda. Levántome pola mañá, 7 e media, temos aí unha facendita que atender, voulle botar a comida, atendelos e despois andar. Andar eu parado, só cando estou na mesa que estamos comendo ou eso, é que estou aqui, pode ser non parado nada. Eu ando sempre. O que me gusta a min é moverme a andar e a traballar. Eu parado é que non me encontro ben. Con estar parado, para min é malo. Lembra con moita nostalgia aqueles días de neno, traballando no campo cos animais, pero tamén na escola. Alí compartía aventuras co fillo dos mestres, Luís González Seara, o que chegara a ser ministro de Universidades e Investigación. Criámonos aquí xuntos, anduvemos sempre xuntos na escuela, e en toda a cousa, porque os padres dele eran os maestros daqui do pueblo, da parroquia. E entonces anduvemos sempre xuntos na escuela, e fora da escuela, por aí, sempre. Hoxe os camiños polos que pasea a diario son moi distintos a como eran cando el era un mociño. O pueblo era en cualquier parte que se pasase encontraba 60, ahora non se encontra nadie. Nadie. Claro, foron marchando. Marchando, e os maiores vanse entregando. A memoria de Eduardo é a de moitos veciños que seguen mantendo vivos povos como Guntumil ou Requiás.